Despois do Xacobeo 2010, houve un compromiso por parte do Goberno de continuar algunha das, dos espectáculos, algunhas das accións que tiveron máis éxito nese Xacobeo inolvidable. Eh, un deles foi precisamente o Circo do Sol, que temos a honra de, de ter outra vez de novo en Galicia este ano, a pique xa de rematar prácticamente o 2011, traemos a Santiago de Compostela o Circo do Sol, cun espectáculo que penso que vai a ser da satisfacción de todos, foi visto por millóns de persoas que confirman a súa calidade, a súa espectacularidade, e tamén pois, forma parte un pouco da programación que temos de carácter cultural, lúdica para este ano, eh, este Circo do Sol vai estar aquí en Santiago de Compostela do próximo mércores día 7 a todo domingo día, día 11 con dúas funcións diarias e eh, a verdade é que estamos moi, moi contentos porque se esgotaron as entradas o que quere decir que, que os galegos están pois, eh, moi satisfeitos de ter unha oportunidade de novo de ver este magnífico espectáculo que, que, como digo, temos a honra de traer a Galicia xa por segunda vez, por segundo ano consecutivo.